volveron a facelo despois de centos de anos. Unha vintena de fachas iluminaron o ceo de Castelo para facer da noite do 7 de setembro unha noite máxica. Única, eu nunca o vira. Bueno, vin dúas veces, pero hasta vir aquí nunca vira isto. Vivense apoteósicas, ben o vedes, todo cheo de xente, ardendo, genial. Foron moitos os veciños e visitantes que desfrutaron dentro do cerco de fogo a ritmo de música tradicional deste ritual ancestral que ten todos os ingredientes da simboloxía druida, o lume, o círculo e a chaira onde ten lugar. Aquí cada quen viveo dun modo particular. E estou aquí, además, como pidiendo deseos, porque eu sou moi así, non? Estou pidiendo para toda a familia deseos. Non sei onde ven a tradición, pero moi ben. Nos está gustando moito. Pois a súa orixe non está clara. Entre as hipótesis que se barallan, falase que podería tratarse dun ritual máxico relixioso ou un modo de comunicarse coas aldeas veciñas. Sexa como fose, o que está claro é... A tradición é desde tempos inmemorables. Esperamos que siga moitos tempos máis. Para iso é fundamental a implicación dos veciños, os artífices destes fachóns, que en algúns casos acadan os 10 metros de altura. Unha ducia de casas traballan duro durante meses. Na casa do Rodolfo, Iván colleu o relevo e este ano fixeron dous para a festa. Recollemos os agucios, e despois colocámoslos nos paus, atámoslos cas bimbias e hoxe a mañá puxámoslos no castro. É un día especial porque xúntase toda a xente do pueblo, as familias e todo, e veñen aquí a ver arder a facha, e bueno, e ao fin, pois merece a pena o traballo que se pasa. Porque Castelo vese iluminado esta noite non só a pé de Castro. Hoxe vese pois, desde Taboada, desde Chantada, desde o Sabiñao, desde Vilar, desde moitos sitios, porque aparte está unha noite clara, unha noite quente, hoxe está un día excepcional para poder ver as fachas desde lonxe. O lume é o colofón a unha festa que comeza antes nunha carpa habilitada preto do Castro, unha cea de confraternidade a base de polvo a feira. Un evento importante porque é o que dicimos, sempre se trata de dar a coñecer, neste caso, a parroquia de Castelo por a súa celebración da festa das fachas e ao mesmo tempo pois o Concello de Taboada porque se para que nos sitúen un pouco no mapa tamén. No? Dende a Deputación de Lugo estamos encantados de participar un ano máis nesta celebración, a chegarnos a compartir cos veciños de Castelo en Taboada esta queima das fachas no 2018. A queima das fachas goza de ser festa de interese turístico galego e supón o arranque das patronais no municipio.